O Partido Popular ven privatizando nos últimos anos a nosa sanidade pública. Unha das consecuencias máis graves a vemos na área sanitaria de Vigo, con o novo hospital de Vigo, que dende un inicio naceu eivago porque é un hospital que se fixo cunha colaboración público-privada, unha unión temporal de empresas que significou, por unha banda, unha reducción das camas previstas no proxecto inicial, facilitando desta maneira que continúe Povisa, esta empresa privada, pois facéndose con parte dos nosos orzamentos públicos, 90 millóns de euros ao ano, e temos o resultante un hospital moito máis pequeno do que debería ser, con 845 camas, cando debería ter máis de 1200. Polo tanto, é un incumprimento claro dos compromisos do Partido Popular, pero ademais un incumprimento claro das propias condicións do contrato do hospital. Por outra banda, todos os servizos non considerados sanitarios, entre comiñas, son privatizados a través de subcontratas das propias empresas da Unión Temporal de Empresas, é dicir, se instaura a precariedade laboral dentro da sanidade pública, en limpeza, mantemento, etc., e a maiores, como xa vemos denunciando nos últimos anos, se está instalando tamén certa privatización xa nos servizos sanitarios. É o caso, por exemplo, dos celadores e celadoras que en Vigo se sufriron fai un par de semanas 30 despedimentos, alo menos, de persoal interino. Esas persoas foron contratadas agora mesmo cun contrato máis precario, por días, ata que se abran os seus servizos no hospital público, non? Que sucede a continuación? Parece ser que a intención é tamén introducir unha empresa privada para xestionar parte dese traballo sanitario. É dicir, privatización clara, reducción do número de camas, que é tamén outra maneira de privatizar, e, dende logo, un deterioro moi evidente da sanidade pública e da calidade que se ofrece. Outra das consecuencias é ese canon á enfermidade que fan ao traverso dun parking privado para poder acceder ao hospital. Non hai outra maneira de aparcar e, polo tanto, son as de sempre e os de sempre, a cidadanía, a clase traballadora, a que ten que pagar as consecuencias da privatización do Partido Popular.